O ser humano seña máis persoa e tamén o que permite de alguna forma topar o camiño da felicidade. E como todos e todas queremos ser felices, quizás a lectura é o medio mellor que temos para poder acabar ese obxectivo, non? E axudoume a ver que en realidade eu tamén podía ser como aqueles que iban un pouquiño por diante. Con independencia diso, eu quero falarvos dos libros que máis me marcaron, que máis me interesaron, e hai moitos dos homes porque os necesitamos e os queremos, por suposto. E para empezar, un libro que estou lendo nestes momentos, podemos falar dun home, e teño que decirvos que con meu fillo de 9 anos estou lendo unha línea un e outra línea outro, bueno, normalmente incluso casi 1.1 e 1.outro, as aventuras de Tom Sawyer, de Mark Twain. E ese é un exemplo desa clase de libros que che fai entender que a vida é un aprendizaxe continuo, que está chea de arelas, de imaginación, de retos, de posibilidades. É un libro para nenos e para adultos que nos demostra que sempre, absolutamente sempre, podemos estar nese momento. Este tema que nos homem con miña nai, mira este outro, pois por aí xusto esta muller o entendeu e o contou como tiña que contarlo, non? Ti estás lendo e estás dicindo, pero como é posible que esta persoa me entenda tan ben? Como é posible que saiba exactamente o que me pasa a mí tantas veces, non? Iso é en parte o que pasa coa literatura cando é grande, é universal, que en realidad conta as cousas que sentimos todos, as cousas que arelamos, as cousas que nos dan medo, que nos preocupan, e que calquera persoa, cal seña, sea a súa lingua e a súa forma de casi de pensar ou de entender a vida, pode entender nun momento determinado un libro que seña algo, que seña un clásico, que pode falar da especie do xénero